O país darase conta que máis alá dos efectos que está a ter as políticas pretendidamente anticrise do goberno central, que están supoñendo o agravamento desde o punto de vista social das consecuencias desa crise, o retallamento de dereitos laborais, salariais, de pensións, etc., pois aquí se suma, dende logo, pois toda unha afectación aos nosos sectores productivos, sexa o sector lácteo, sexa o sector da pesca, con decretos do carbón que van eliminar miles de postos de traballo no noso país para salvar empregos na minería leonesa, ou por decir tamén a conserva pois afectada por un acordo entre a Unión Europea e Papúa Nova Guinea que nos perxudica notoriamente, e por último pois co perigo evidente de bancarización da Caixa Galega e polo tanto de expatriación do aforro. É dicir, que todos os piares do tecido económico e financiero no noso país en este momento están sendo agredidos por políticas que se toman lonxe de nós, contrarias aos nosos intereses, e sen que haxa, por certo, un goberno galego capaz de enfrentalas, de levantar a súa voz en defensa deste país. Por lo tanto, claro que é unha situación de emerxencia nacional, e convirá todo o mundo conmigo que se non hai sostén financiero e se non hai sectores productivos, malamente poderemos manter, e aínda o que é peor, crear emprego que faga, pois, en fin, facer verdade un dereito elemental, o dereito a vivir e traballar na terra. Pois nunha situación como a que estamos pasando, e que as forzas políticas que en este momento son mayoritarias no noso país nun impás absoluto, máis ben claramente defendendo pois as políticas que veñen dictadas polo goberno central, pois é absolutamente lóxico que os que estamos de logo defendendo unha saída diferente para este país, os que creemos que Galiza sí pode vivir do seu traballo, de que ten posibilidades, se nos quitan de enriba de logo esos corsés políticos e decisións económicas que nos perxudican, pois naturalmente temos que levantar a nosa voz. O Bloque Nacionalista Galego de logo nin cala, nin otorga, nin de logo vai a ficar pasivo frente a esta agresión contra todos os piares económicos ou financieros do noso país. Por lo tanto, nos convocamos esa manifestación, invitamos a todo o mundo a participar nela, e dende logo debe de ser unha manifestación que diga alto e claro, que lles diga desde logo a quenes están gobernando que hai que cambiar esa política, que teñen que sair da pasividade, que teñen que poñerse ao frente deste país, e dende logo decirlles que Galiza ten dereito, que temos dereito a emprego, que temos dereito a aforro, que temos dereito a este país. Nos invitamos a todo o mundo a ir, que ninguén pense que alguén vai a ir por el, Todos somos responsables, todos temos que enfrentar esta situación, máis que lallarnos ou pensar que nada se pode facer. Pensar aquelo de que nunca choveu que non escampara nos leva absolutamente á melancolía e nos leva a que este país siga desaparecendo a olles vista. O goberno central claramente leva moito tempo facendo unha política dirixida á privatización das caixas, en xeral da Caixa Galega en particular. Dende logo, polo tanto, o seu partido en Galiza, pois o único que fai é adoptar unha posición sucursalizada absolutamente frente a esa posición do goberno central, e o Partido Popular, coa xunta que está en este momento na xunta, que ten a responsabilidade de goberno, pois en lugar de mobilizar as enerxías sociais, presentar batalla política frente a unha decisión que é claramente política, pois prefire ir pola vía de non opinar, de non decir nada. Dende logo renunciou a liderar unha posición galega frente a esta privatización, e agora pois está a espera basicamente do que da decisión que adopten os propios directivos das caixas, da decisión que se acaba acordando a nivel central a través da convalidación do decreto. Nin, dende logo, se opuxo a ese decreto con claridade desde o punto de vista político. Veremos se o fai no ámbito do Congreso dos Diputados o Partido Popular. Nin presentou, nin parece que teña pensado presentar recurso de inconstitucionalidade frente a un decreto que, efectivamente, máis alá de calquera outra consideración, invade as competencias autonómicas notoriamente, e, dende logo, polo que parece, pois simplemente se resigna a que a situación camiñe pola vía que está trazada por parte, xa digo, do goberno central,
en consonancia cos intereses da gran banca, da banca estatal, de los botines, dos González de BVA ou da gran banca transnacionalizada, por non falar xa dos fondos de investimento, non? É unha situación absolutamente inaceptable desde calquer punto de vista, porque a diferencia deste goberno, o goberno catalán si foi quen de negociar, non, cambios no decreto para, cando menos, defender o que eles pensan que é o seu interés para manter a caixas catalanas, ou de un goberno vasco que, por suposto, por outras circunstancias, pois lle permitirá que no conxunto de Euskadi si sigan existindo caixas. O señor presidente da Xunta, cando era líder da oposición, asinou, por certo, un chamado contrato con Galiza, cuyo punto primeiro era a loita contra o desemprego. Polo tanto, en aquel momento, dende logo, parece que o señor presidente da Xunta actual si creía que tiña competencias, non? En segundo lugar, pois habrá que considerar como elemento de reflexión que o mismo señor presidente que di que non ten competencias, pois se nega a que Galiza teña máis autogoberno, que conte con máis competencias para poder defender mellor os nosos intereses, non? Pero en calquer caso, o señor presidente da Xunta esconde detrás de esa afirmación de non ten competencias a súa propia falta de competencia para afrontar este problema, o principal problema que ten este país, non? Polo tanto, eu creo que eso, que un presidente da Xunta, por toda a resposta frente ao enorme problema do paro galopante en aumento en este país, lle diga aos cidadáns galegos que simplemente por toda a resposta lle diga que non ten competencias, eu creo que é francamente un insulto, unha falta de consideración, non, con eses cidadáns que de logo non merecen unha resposta como esta por parte de quen ostenta a presidencia da Xunta, non? É unha evidencia que o ataque que está a sufrir os dereitos laborais, sociais, o retroceso en esa materia, o retroceso evidente tamén na calidade da democracia, pois tamén vai acompañado nun retroceso tamén das libertades nacionais, das libertades dos povos. Eso sempre foi así, non? Os avances en xeral en materia democrática, en materia social, se acompañaron de avances nos dereitos nacionais, e os retrocesos pois tamén, non? Polo tanto, forman parte dun mismo pensamento, do pensamento neoliberal, centralista, recentralizador, que sigue pois negando naturalmente a capacidade dos povos xa non a decidir libremente o seu destino, senón tan siquera pois a adoptar decisións favorables aos seus intereses. Precisamente por eso, con máis razón que nunca, hai que volver a repetir que Galiza si ten dereito ao autogoberno, que o autogoberno é necesario, non é o problema, é a solución para moitos dos nosos problemas, e habrá que volver ya a petar en riba da mesa a quenes están precisamente nesa onda recentralizadora, petarles en riba da mesa e decirles naturalmente que nós non creemos na España única, nesa España que, por certo, xa soupemos o que significaba desde o punto de vista dos nosos avances de todo tipo de dereitos, pois hai que decilo, no que foi a gran España centralizada na propia época de Franco, non? Porque eso foi así, é a volta ao modelo, salvando as distancias, salvando as circunstancias, pero ao modelo recentralizado dos 40 anos anteriores, non? Por lo tanto, razón de máis para sair á rúa, para decir con claridade que sí que temos idioma, que sí queremos país, que dende logo temos dereito, volvo a decir, a vivir e a traballar na nosa terra con dignidade, non?